Ola, moi boas noites e benvidos un día máis a Hoxe por Ti, o programa social de Popular Televisión Galicia. Cada mércores neste espazo visitamos distintas asociacións galegas que traballan no eido social. Coñecemos os seus axentes e facemos un percorrido polas iniciativas solidarias que desenvolven. Hoxe falaremos de solidariedade entre os máis mozos, de fisioterapia acuática e de novas tecnoloxías. Se queres saber máis, vémolo no sumario. Este é o quinto ano que Estudantes en Fronteiras realiza o seu almorzo solidario. Os alumnos de Medicina da USC promoven esta iniciativa a través da cal recadan cartos para os nenos ingresados no Hospital Clínico de Santiago. As persoas con parálise cerebral teñen limitada a súa actividade muscular e por iso a terapia baixo a auga axúdalles a mellorar a súa función motora. Así, os nenos de Amenceras Pace acoden á piscina para recibir sesións de fisioterapia. As novas tecnoloxías aportan múltiples vantaxes a todas as persoas, pero para os discapacitados ou as persoas maiores son unha ferramenta de gran utilidade. Nos veremos como as TICs facilitan a integración social e laboral das persoas dependentes. Fai 5 anos, un grupo de estudantes de Medicina de Santiago decidiron organizar un almorzo solidario. Aportaron doces e pastéis e vendéronos a baixos prezos, conseguindo así recadar diñeiro para a Escola Pediátrica do Hospital Clínico. 5 anos despois, esta iniciativa está máis que consolidada e xa se converteu en todo un fito. Nos quixemos achegarnos á facultade para descubrir os segredos deste almorzo solidario. Biscoitos, pastéis, cafés e moita solidariedade foron os protagonistas da quinta edición do Almorzo Solidario de Estudantes en Fronteiras. Un ano máis, estes alumnos da Facultade de Medicina de Santiago demostraron que non hai límites para quen quere axudar os demais, e así foi como tiraron de larpeiradas para recadar diñeiro para os nenos do Hospital Clínico. Surgió la idea por la que era antes presidenta, porque dejaron de recibir la ayuda económica que recibían todos los años, entonces pensó que así les podía echar una mano y así fue. Y fue creciendo la idea y fuimos así mejorando un poco la organización y ahora está saliendo bien. Y vamos supliendo las necesidades que tiene la escuela con los pacientes pediátricos de larga estancia que siempre necesitan un montón de cosas. Apenas saíra o sol e os voluntarios de Estudantes en Fronteiras xa se atopaban nos dous puntos de venda do seu almorzo solidario, a Facultade de Medicina e o Hospital Clínico de Santiago. Esta iniciativa, que naceu fai xa 5 anos, está cada vez máis consolidada e non sen razón, pois tras os doces e o aroma a café atópase unha causa solidaria que paga a pena apoiar. El desayuno solidario surgió hace como 5 años, creo que este es el quinto, y para ayudar a los niños de la escuela Camilo José Cela, en un primer momento era para ayudarlos en el viaje a Disneylandia que hacían todos los años, pero con lo de la crisis las ayudas bajaron, entonces no se pudo hacer más. Y el año pasado pues utilizamos el dinero para comprarles juguetes a toda la planta de pediatría y este año para material escolar y también para juguetes si se necesita, pero con la novedad de que vamos a ayudar a las familias de los niños comprando vales en el Gadis para que intercambien por comida y vayan allí y tengan lo que necesiten. Vaya. Para facer realidade este almorzo solidario foi necesaria a colaboración de moita xente. Estudantes, profesores, persoal sanitario e comercios emporcáronse de cheo nesta aventura, aportando cada quen o seu graíño de area para facer realidade a iniciativa benéfica. Los aportan las panaderías que participan con nosotros, que son como 10, y también la gente que es voluntaria, voluntariamente trae bizcochitos hechos por ellos. La USC este año por primera vez ya nos está ayudando bastante. Y después los patrocinadores, algún supermercado de la ciudad, panaderías, la cafetería de acá de la facultad y también la del aulario y la del hospital también colaboran.
€2 por un café e un biscoito foi o prezo do almorzo solidario de Estudantes en Fronteiras, unha aportación que non tiña máis obxectivo que alegrar a estancia dos nenos ingresados no Hospital Clínico. O ano pasado a recadación foi de €2.659, cifra que se espera manter nas vindeiras edicións. El año pasado recaudamos 2.600 y pico euros y este año esperamos superarlo, a ver cómo va la cosa. En la facultad peor que en el aulario, porque en el aulario siempre se acercan más los médicos, las enfermeras, los pacientes, todo el mundo. Y aquí pues vienen los estudiantes, los profesores, un montón nos ayudan. Y menos, sí, menos que en el aulario, pero bien también. Estudantes en Fronteiras é a ONG promotora e organizadora deste evento. Integrada por estudantes de Medicina da USC, foi constituída en 2008 como unha plataforma estudantil para desenvolver proxectos de medicina humanitaria e de cooperación. Ao longo deste tempo, a ONG participou en programas de axuda en lugares como Calcuta ou Guinea, desenvolveu actividades formativas e ciclos de conferencias e realizou proxectos a nivel local como o Almorzo Solidario. Somos más o menos 13 en la asociación, estudiantes todos de medicina. Así a nivel local, que ya es lo que se hizo este año, es el Partido Solidario, que se enfrentan dos equipos compuestos por profesores de la facultad y la entrada se cobra en especies, o sea, en comida no perecedera y en productos de higiene para donar a la cocina económica y al albergue de personas en riesgo de exclusión de San Francisco. A través do Almorzo Solidario, Estudantes en Fronteiras tamén realiza unha acción de sensibilización entre os estudantes da facultade e o persoal do hospital, concienciando a xente para que colabore nesta boa causa. Así é como os doces adoitan desaparecer cedo, e se non é así, o almorzo amplíase ao longo do día ata esgotar as existencias. Hacemos merienda solidaria también, en el caso de la facultad, en el aulario solo desayuno porque se acaba, pero en la facultad sí que hacemos merienda solidaria también. Na súa quinta edición, o Almorzo Solidario de Estudantes en Fronteiras xa é todo un clásico na capital galega. O entusiasmo destes mozos e as súas ganas de axudar son os motores dunha iniciativa que repite e mellora o seu éxito cada ano. Desta vez, o esforzo deu os seus froitos unha vez máis e os nenos da Escola Pediátrica do Hospital Clínico puideron disfrutar un ano máis dunha doazón moi especial. Amencer Aspace responde ás necesidades específicas das persoas con parálise cerebral a través dunha atención integral, prestando servizos especializados a este colectivo e ás súas familias. Un dos seus centros, o Princesa Leticia, traballa con nenos de 3 a 21 anos de idade. Entre as múltiples actividades que ofrece, atópase unha de fisioterapia na auga, a través da cal os pequenos realizan exercicio físico e desenvolven a actividade motora. A auga é un medio que nos permite relaxarnos, divertirnos e tamén aprender. Os profesionais do Centro Princesa Leticia da Asociación Amencer Aspace están convencidos de que a auga ten múltiples virtudes terapéuticas e por iso realizan actividades de fisioterapia na piscina para os rapaces e rapazas con parálise cerebral. Dende fisioterapia veuse o gran beneficio que supón para os nosos nenos o traballar no medio acuático, como responde o seu corpo, movimento libre, como se traballa a nivel respiratorio. Entón, dende fisioterapia e equipo de mestres, pois parecenos interesante propoñer actividade de forma conxunto, posto que compartimos obxectivos, e ao mesmo tempo tamén nos permite traballar obxectivos específicos de cada área. A fisioterapia centrase en obxectivos básicos e nos como mestres acompañamos a actividade de piscina e no que nos propoñemos uns obxectivos xerais tamén. Xorde como complemento, digamos, ao tratamento de fisioterapia que facemos no centro
E tamén como posibilidade para ofrecerlle aos nenos un novo espacio donde poder desenrolarse e empaparse de novas sensacións. A natación e a terapia na auga son unha gran maneira de proporcionar exercicio ás persoas con parálise cerebral. Estas padecen unha serie de trastornos que a miúdo causan unha mala actividade da función motora, problema que pode ocasionar graves danos musculares. Por iso, a fisioterapia na auga pode aportar múltiples beneficios aos rapaces afectados pola parálise cerebral. A nivel sensorial, recordar que a auga é un estímulo constante que o que fai é manter a atención dos nenos. Entonces aí xa temos un beneficio, que eles estén concentrados. Outro beneficio a nivel sensorial é pois ese estímulo que nos mellora a coordinación, o equilibrio, a propiocepción. Tamén temos beneficios, por suposto, a nivel motor, porque a auga permítelles moverse máis libremente e incluso permítenos a nosos fisioterapeutas ampliar esa mobilidade que eles teñen. E despois o claro beneficio a nivel psicolóxico e emocional. A interacción cos compañeiros, cos demais usuarios da piscina, pois son nenos que se benefician de todos estes puntos. No complexo deportivo de Fonte Carmoa, os rapaces de Amenceras Paces reciben tratamentos de baño baixo a supervisión dunha fisioterapeuta cualificada, pero tamén están acompañados dos profesores do centro. Estes teñen un papel fundamental ao longo da actividade, inculcándolles coñecementos dende que saen do centro ata que volven a él. Centrámonos basicamente en discriminar diferentes partes do corpo, traballámonos nas actividades de aseo, de vestido, desvestido, en que discriminen e recoñezcan útiles da vida diaria, pois, diferentes partes de prendas de vestir. Tamén temos un tempo de piscina de ocio, de xogo, e traballamos a discriminación de colores. E, por último, non menos importante, pois, queremos favorecer un pouco a interacción e a integración social dos nosos nenos. E, bueno, temos a sorte de que os xoves coincidimos cos usuarios dun centro ocupacional de preto daqui de Vilagarcía, e a verdade é que a resposta é fantástica, porque os chavales lles falan, lles dan mostras de agarimo, e cada vez, bueno, vemos que os nosos alumnos responden con xestos, sorrisos, e, bueno, parecenos moi positivo. Cada unha das sesións na auga cos nenos con parálise cerebral dura aproximadamente unha hora, ao longo da cal se distribúen diversos contidos para traballar distintas cuestións. Establecemos unha secuencia nunha sesión, dividímola en 3 partes. Nunha primeira parte o que facemos son sobre 5 ou 10 minutos, situamos o neno preto da piscina e facemos unha introducción lentamente con tranquilidade na auga. Anticipamos ben o que se vai a facer, pois salpicamos os nenos con auga, imos mollando a cara, as pernas, para que sepan que se van a introducir na auga. A continuación, unha vez que o neno xa está sumerxido na auga, facemos o que sería o grosso da sesión, que é a parte principal. E nela traballamos obxectivos máis específicos de fisioterapia, xa encamiñados hacia a mobilidade, fomentar reaccións de equilibrio, de endereitamento, reeducamos patróns de postura, de movimento, e tamén metemos unha pequena parte lúdica, porque, bueno, son nenos, ao fin e ao cabo, é o que máis disfrutan. E unha parte final, que son tamén sobre 5 ou 10 minutos, dependendo do neno, onde facemos a relaxación. É unha parte na que volvemos á calma e intentamos estabilizar un poquinho as constantes vitais e anticipar que a sesión se rematou e que vamos para os vestuarios para facer os cambios e demais. A Asociación Amenceras Pace é a promotora desta actividade de fisioterapia na auga.
A entidade conta cun centro de día e un centro de educación especial en Vilagarcía de Arousa, nos cales se atenden dun xeito integral os nenos e nenas con parálise cerebral. Nós somos un centro específico de atención integral a nenos con parálise cerebral ou patoloxías afíns. Damos servicio, atendemos a nenos de necesidades específicas de apoio educativo dispares. A verdade é que desde todas as áreas, desde a área comunicativa, desde a área cognitiva, física, área sensorial. O Centro Princesa Leticia de Amenceras Pace traballa diferentes aspectos da vida dos nenos con parálise cerebral, dando resposta ás súas necesidades educativas, sanitarias e sociais, favorecendo un clima de afecto e fomentando a motivación dos rapaces. Atendemos de forma significativa, ofrecemos actividades da vida cotidiana, do día a día dos rapaces. É unha atención global, entendemos o alumno gravemente afectado como un todo, e tamén é unha atención individualizada. Moitos dos nosos alumnos comparten algunhas necesidades educativas, pero nunca hai dous alumnos iguais. Nadar e realizar terapia nun medio acuático non só aporta diversión aos nenos con parálise cerebral, senón que pode ofrecerlles independencia e axudar no desenvolvemento da súa coordinación. O día de piscina é un día diferente e entretido para estes rapaces, pero ademais debaixo da auga están a recibir innumerables beneficios para mellorar as súas capacidades. Por iso, Amenceras Pace e o Centro Princesa Leticia seguen a impulsar esta actividade, promovendo así a mellora da calidade de vida das persoas con parálise cerebral. As novas tecnoloxías permiten ás persoas con discapacidade auditiva falar por teléfono, as que teñen mobilidade reducida desplazarse por múltiples lugares e as persoas con discapacidade visual ler un xornal a través da internet. Todo isto é posible grazas ás TICs, que permiten adaptar os seus deseños ás especificidades de persoas moi diferentes. A Sociedade da Información deu lugar a novas tecnoloxías que contribuíron a mellorar e estender a comunicación para a sociedade en xeral, pero as TIC permiten tamén facilitar a vida de persoas maiores ou con discapacidade. En España hai alrededor de 4 millóns de persoas con algún grao de discapacidade. Ademais, o 17,7% da poboación é maior de 65 anos, cifra que está a aumentar a pasos axigantados. Segundo un informe publicado polo Centro Nacional de Tecnoloxías da Accesibilidade, as TIC constitúen un mercado con novas oportunidades de negocio para as empresas do sector. A revolución das TIC, ademais, supoñen unha aposta social e económica segura tanto para as empresas como para a sociedade. As tecnoloxías da comunicación e da información convertéronse nun elemento indispensable para mellorar a vida de todas as persoas en calquera ámbito, xa sexa familiar, laboral, educativo, económico ou social. Pero como poden as TIC mellorar a vida das persoas maiores ou das que posúen algún tipo de discapacidade? Por que se converteron nunha ferramenta fundamental para avanzar en materia de accesibilidade? As TIC axudan a estes colectivos a suplir as súas limitacións e a potenciar as súas capacidades, propiciando a participación activa desta xente na sociedade. Pola súa propia esencia de innovación, as TIC supoñen unha oportunidade para mellorar a calidade de vida das persoas con discapacidade, para optar a máis e mellores postos de traballo ou para relacionarse de xeito máis fácil co seu entorno. É dicir, as TIC permiten ás persoas dependentes facilitar a súa integración social e laboral.
Grazas ás novas tecnoloxías, as persoas con discapacidade auditiva poden comunicarse mediante a lingua de signos a través dunha videochamada. Aquelas que padecen algunha discapacidade visual poden ler o xornal ou facer a compra por internet. As que teñen discapacidade motriz poden estudar a distancia dende os seus fogares e aquelas que posúen algún déficit na linguaxe atopan na tecnoloxía unha nova vía de comunicación. As TIC teñen a vantaxe de adaptarse moi ben á diversidade, o cal permite atender as circunstancias e as características de persoas moi distintas. Así, a través dun móvil pódese interactuar mediante xestos, escribindo ou falando, o cal beneficia a persoas con capacidades moi diversas. As TIC permiten deseñar para a diversidade, non tendo que pensar necesariamente nunha persoa estándar, senón que se pode adaptar a un gran número de situacións distintas. Unha solución accesible nas novas tecnoloxías é aquela que non deixa fora a ninguén, que permite a calquera persoa empregar un dispositivo, entorno ou servizo. En xeral, as TIC permiten que a información estea disponible en distintos formatos e que poidamos personalizala segundo as nosas preferencias ou necesidades, e iso facilita a vida de todas as persoas. E con este percorrido polas achegas das novas tecnoloxías chegamos a fin do noso programa de hoxe. Moitas grazas por atendernos unha semana máis e non esquezades que podedes poñervos en contacto connosco se así o desexades. Escríbenos o email que aparece en pantalla ou ben búscanos na rede a través de Facebook. A semana que ven aquí estaremos de novo para amosarvos máis realidades sociais. Coñeceremos, por exemplo, unha orixinal iniciativa que está a levar a cabo un restaurante coruñés, a través da cal forma a persoas con síndrome de Down para traballar na alta cociña. Down Food é o seu nome e poderedes saber máis sobre esta e outras iniciativas o próximo mércores ás 10 da noite en Popular Televisión Galicia. Hoxe por ti.